Emprendemento e novos modelos de negocio resumido en tres puntos. Reflexionar acerca de como estou facendo as cousas e como debería facelas. Segundo, posibles ferramentas que me axuden neste camiño, eh, pues, industria 4.0, digitalización, etc. E terceiro, axudas públicas para bueno, para executar eh, estes cambios. Viveiro acolleu ao longo desta mañá o workshop Competitividade Empresarial de Desenvolvemento de Novos Modelos de Negocio co obxectivo de acercarlle ás empresas todas esas ferramentas que te están hoxe en boga e eh, que son fundamentais para implantar novos modelos de negocio e novas estrategias, non? E tamén axudarlles, por suposto, eh, para que sepan todo ese abanico de axudas que poden contar con eles para que esas ferramentas ao final tamén teñan un, un precio inferior ao que é o do mercado, non? Unhas xornadas divulgativas onde se coñeceron novas formas de xestionar unha empresa adentrándose na industria 4.0 un curso formativo organizado pola Confederación de Empresarios de Lugo. Está nun marco de colaboración permanente que temos ca Diputación Provincial eh, a idea de acercar a todos os empresarios da provincia este tipo de cuestións. E que contou coa colaboración da Deputación mantendo así o seu compromiso co tecido empresarial da provincia. O mercado vai cambiando, van, van introduciéndose novas tecnologías e por eso pois, é bon renovarse, mantendo sempre pois, o que é a esencia da, da, empresa local, do comercio local, e tamén así mantendo tamén a súa competitividade, e se cabe pois, aumentándoa. Empresarios e emprendedores do sector primario, cunha amplia presenza da industria pesqueira, un dos principais sustentos da Mariña Lucense, coñeceron no día de hoxe... novas estrategias ou boas ser eh, novas planificaciones que pode haber de cara a, a, novas posibilidades de negocio, oportunidades de negocio que pode haber desde o punto de vista de novas perspectivas de, de lo que pode ser a digitalización das empresas ou recursos eh, informáticos. Sempre está bien ver a, o, o novo que hai, e as novidades, tanto a nivel de, de software ou de axudas para, bueno, para mellorar a empresa en, en xeral talleres de traballo na procura de darlle unha volta ao modelo de negocio dende un prisma digital e tecnolóxico, que serviron para abordar a modernización do sector e un pouco la que as herramientas informáticas eh, pues nos ayuden a unha gestión eficaz e eficiente de la... del sector nuestro. Unha actividade que se repetirá mañá en Lugo e que hace el complementar a nomes de decembro con talleres específicos de internacionalización e comercio exterior co fin de contribuir A mellora é a supervivencia das empresas da nosa provincia.